2/2012 o que pretende é que se acade o saneamento das entidades financeiras, porque cando as entidades financeiras estén saneadas poderán dar crédito ás familias e ás PEMEs, e non antes. É algo moi importante conseguir acadar de novo confianza no sistema financeiro español, confianza de inversores tanto españoles como internacionais, para que estas entidades financeiras que operan nos mercados se podan novamente incorporar ao tráfico interbancario e podan dar crédito ás familias. O que se persegue é en contar con entidades financeiras saneadas, eficientes e con liquidez suficiente para dar esa financiación ás actividades productivas, ás actividades comerciais e ás familias. Dentro dos procesos de capitalización que Nova Galicia Banco está realizando, efectivamente está realizando un esforzo por unha continuidade da entidade financeira en solitario. E para iso está seguindo con un plan de recapitalización que ven marcado e que ten un prazo determinado o que esperan cumplir para poder acadar a viabilidade en solitario da entidade. Evidentemente, Nova Galicia Banco está adaptándose aos requerimentos, está facendo o oportuno redimensionamento que permita a súa viabilidade e permita a entidade financeira en Galicia, que é o que entendo todos queremos. Polo tanto, este Real Decreto Lei non impide nin dificulta esta continuidade, non obriga a ningún tipo de absorción de Nova Galicia por ninguna entidade e permite que o proceso que neste momento está realizando a entidade financeira continúe. Polo tanto, eu non vou falar de posibilidades e hipótesis de posibles destruccións de emprego, señora Aymerich, que creo que o único que fan é xerar unha gran incertidume nos traballadores e traballadoras de Nova Galicia Banco. Moitas gracias. Moitas gracias. Pregunta de don Carlos Fernando Branco Parga, do Grupo